A Xunta de Galicia actuará en Pontecesures para eliminar as verteduras ao río Ulla. Dende a Consellería de Infraestructuras, despois de recibir o estudo realizado por Augas de Galicia na zona para detectar a orixe destes residuos, elaboraron un plan de actuación que se dividirá en dúas fases e permitirá eliminar o 90% destas verteduras. A primeira fase actuará na zona de Carreiras. Na zona de Carreiras, resolvendo os vertidos na conca do regato do río Carreiras, as actuacións supoñen fundamentalmente executar os colectores principais por gravedade, realizando perforacións dirixidas. Estamos nunha zona que afecta o Camiño de Santiago e esa conca de 40 vivendas prácticamente, conducir as aguas residuais ao bombeo de Telleiro, unha actuación duns 170.000 euros que resolvería a primeira zona de afección que é o rego de Carreiras. A segunda fase desenvolverase no río Chancelas. En ese sentido, tamén é necesario definir, concretar nun proxecto construtivo os colectores, un colector principal por gravedade, no que tamén se necesitará unha perforación dirixida, porque estamos nunha zona de afección do ferrocarril, e conectar as augas residuais tamén no bombeo de Telleiro para conducir as augas a depuradora. A Xunta investirá para ambos proxectos preto de 400.000 euros. O 10% das verteduras restantes resolverase cos fondos municipais. Para o Concello esta obra é moi importante pola influencia do río na vila. Supón para Pontecesures un tema capital en canto a que se pon remate a unha eiva que levamos décadas arrastrando. O feito de ser unha vila tremendamente urbana a carón dun río fai que non sempre todos eses medidas de abastecemento, saneamento e depuración estuveran en orden de marcha todos estes anos. A conselleira tamén destacou que este proxecto terá un gran beneficio na ría de Arousa, xa que estas verteduras acaban afectando na desembocadura do Ulla. A contratación do proxecto de Carreiras xa está en marcha coa previsión de comezar as obras o vindeiro ano. A segunda fase licitarase no 2024.